señoras, señores, que tal, como están? Son as 7 menos 4 minutos da tarde. Aquí estamos, como sempre, os do A Voltas co Prato, cociñando en directo na Televisión de Galicia. Por qué, diredes vos? Porque nos pagan por eso. Non temos que decir, claro, evidentemente é porque nos gusta cociñar. A mí non tanto, pero aos cociñeiros encantalles cociñar. E como a mí me gusta falar, pois xuntaron un que fala con xente que cociña. E saliu esta cousa. Así que estamos encantados de estar todas as tardes na Televisión de Galicia cociñando para todos e todas vos. Por certo, xa sabedes que nos tedes que seguir en Instagram, @voltascoprato. E diredes vos, que pesado, cañotas, que pesado. Pero é que temos un concurso do amor, sí. E podes gañar un libro do A Voltas co Prato. Mañán saberemos quen é o gañador ou gañadora, así que, por favor, enviade as vos fotografías do amor. E agora imos chamar aos cociñeiros que hoxe teñen a honra de ser... recibímolos, cun aplauso. Xulio Mato, Lucía Vázquez, aplauso para eles. Veña, vamos. Xulio Mato, Lucía Vázquez. Xulio Mato, Lucía Vázquez, como estás? Moi ben. Ben? A vida ben, en xeral? Hoxe está o forno pequeno. Sí. Hoxe trocamos os fornos porque normalmente o forno grande está dese lado, pero hoxe pediches nos tío o forno pequeno. Por qué? Porque xa estaba quente. Simplemente porque estaba quente o forno pequeno, entón Lucía quere o forno pequeno. Xulio, que tal, como estás? Moi ben. A ti o forno da Chijo al frío? Sí, porque ese tiña o quente eu. Ah! Estaba usando o tío forno. Sí. Isto é verdad, estaba usando o tío. Lucía, eu necesito ese forno quente eu. Bueno, e ti sacacho que tiñes? Como son guiado, Sacacho que tiña? Non sei onde metín o que tiña. Vale, pero sí. había algo. Hai algo. Bueno, veremos que é o que sae deses maravillosos fornos do Voltas co Prato, pero antes de cociñar temos que saber o que é. Así que a ver que nos trae Lucía de Pontevedra. Hola, son Lucía, son de Pontevedra, Mourente, teño horta, fajo recetas con repolo, con bacalao, fajo con huevos, lo fajo cocido, fajo no caldo, pero bueno, que me gustaría que fixeran pois algo novo que eu non sepa, porque a verdad que a verdura que me gusta moito, sobre todo o repolo. A ver con que me sorprende no programa. Mando un saludo a toda a xente que me aprecie, nada máis. ¡Aplauso! Para Lucía de Mourente, Pontevedra. ¿Ti sabes bailar? No. Si sabes bailar, ponte. Veño, ponte. Non podo bailar, pero por prescripción facultativa. Pero escoite, ti sabes dar os pas por ti bailar. Non podo facer nada de impacto. Veño. Non podo. Que baile, que baile. Non vou bailar. A ver, Xulio. Non podo bailar, que non me deixa a médica, de verdad. Pois o domingo bailabas, No, facía así. O domingo bailabas, Aquí, claro. Non podes colorado. Bueno, veña, que vas facer? Repolo. Xa, Vou facer. amigo, claro. Mira, vou asar este repolo inteiro. Enteiro. Vamos a sacar despois os discos de repolo e vamos facer un milfollas. De repolo. De repolo. E o porro e touciño. Ostras, está guai porque moitas E veces... moita manteiga, Bueno, é que vexo aí moitas noces de manteiga. Moita manteiga. Noces non, esos son mazás. Mazás, sí, de manteiga. Digo que moitas veces o repolo usámoslo para o caldo, para tal, pero non sabemos receitas diferentes. Ten moitísima utilidade. Podemos facer saquiños, podemos facer á grella, podemos facer salteado, podemos facer cru, comelo cru. Tamén, cru. Sí, home. Ves que había no forno de Xulio Mato, Galicia? Ves que había? Un repolo! É o que había no forno de Xulio Mato, enteiro. Lucía, que vas facer ti? Repolo. Tamén? Sí. Ostras. Vou marcar na tisola con un pouquiño de manteiga tamén e despois vai ir ao forno. Na mesma tisola onde marquemos o repolo, imos facer unha salsiña con un pouquiño de nata, un pouquiño viño tinto e unhas anchoas. Ostras, o teu repolo é bonitirmo, É bonitirmo, verdad? Mira, que repolazo, Está fermoso. Mira que lle dan a Lucía e me É de dan a mí. Betanzos. No, podemos comparalo co de Xulio Mato para que se vexa quen é a cociñeira favorita da directora. O repolo de Lucía é fermoso, aberto, lucido, precioso, espectacular. E o de Xulio Mato é unha trampa, mira pa aí. Porque xa lle sacou as follas de fora. No, viña así. Está triste, o de Xulio, está triste. Pillaron unha T de triste, sí. En calquera caso, señoras e señores, todos os repolos son bons para cociñar, así que marchamos 30 segundos a posibilidade, de comprar. Marchamos 30 segundos a publicidade e cociñamos no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Veñan agora.
minuto e 30 segundos, 31 segundos, 32 segundos, 33 segundos. Estamos buscando as 7:02 da tarde no Voltas co Prato da Televisión de Galicia cociñando en directo e a Lucía xa lle fervía o cu e xa puxo a manteiga na tixola. É que vou pegada de tempo. Temos este fermosísimo repolo. Vamos Fermosísimo sacar repolo. as folliñas de fora. Uau. Porque para isto son un pouco duras, pero podemos valer para un caldo, para facer un rolliños. Ah, non as vas usar, non é que as vais... Estas non as vou usar. Ao final vai me quedar o repolo como o de Xulio. Vale, pero si fose para un caldo valería calquer folla de repolo. Claro que sí. No, non sei, por eso te pregunto. Sí, valería. Sí. Sí. Sí, valería. Bueno, a xente da casa que nos chame, o 664-483419. Ese é o teléfono do Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós, chamade ao Voltas co Prato. Se queredes metervos con nós, chamade ao Voltas co Prato. Que queredes gañar cartos, chamade ao Voltas co Prato. 50 euros dunha vez e 50 outra no 664-483419. Na televisión de que? Do repolo. Do Repolo, aí está, televisión do Repolo. Mira, Guau, que vamos a dar corte. ideas sobre cousas diferentes que se poden facer con repolo. Claro, quen Entón, non a ti ten gusta o repolo? Si, pero quen non ten repolo? Non sei que Todo o mundo ten repolo. Todo o mundo ten repolo. Ou lle dan un... Ou ten Ese non. repolo, si. Vas á Ou ten repolo ou frutería. che dan repolo. A ti danche, non? A min dame repolo. Claro. Dame repolo, si. Xa Mira, parecía. pai, e a ca manteiga. Solemos empregalo nos caldos, nos cocidos, Correcto. pero Ai, que tamén se rico. pode comer así en plato vegetal, prácticamente. Pero isto... Bueno, Vámonos a marcar. vale. Non vou opinar sobre isto. Sobre que? Sobre isto? Sobre marcar o repolo na Si, tisola? porque non é habitual, non? Non é algo que Por qué? a xente faga na casa todos os días. Hai que fai con allada. Ah, bueno, con allada, si. Teño visto, si, ten razón. E despois poslle un ovo cocido e un chourizo e anda que non. Ten razón. Sobre todo polo chorizo. Claro, ten razón. Moi ben, entón, márcalo con manteiga. Vamos a marcalo ben marcadiño. E nada máis, e así xa está o teu prato. Ti pouco repolo Non se faz. pode estar na cocina con os brazos cruzados. Mal. A ver se... Levo 900 e pico programas así. Por eso non aprendes. Quita o brazo. Está cruzando. Tens que estar en disposición sempre de botar unha man. Vale, espera. Unha tixola, fai así. Espera, vale. Así. Eu ás veces Así. miro que lle Así pareces axuda, tonto. A mí nunca, Así. pero... Así. A que non se pode estar nin carmar nos bolsillos nin con brazos cruzados. No. Así. Así, facelo así. Así. Eso ule super ben, Ule ben. Ahora xa non ula manteiga, A ahora, xente, casi. aparte de darchos a ti, ten moitísimo repolo na casa. Entón hai que ter ideas destas. Exactamente, Xulio Mato está Un día dicindo... vamos facer unha ensalada del cru. Xa verás que rico Ah, está. xa o temos feito, non? Sí. Eu creo que sí. Non Eu me creo que acordo. fixo unha vez. Sí, pues está super... A mí me encanta. Mira que cor como se está pasando, Se trisca. que rico. Sí, chamase Por eso, reacción ¿no? de Maillard porque se queman os azúcares dos alimentos. Espera. Técnico se puso. Como se chama o efecto de transformación pola cal Se queiman os azúcares. un alimento... No, claro, eso é para que os expliques ti. Cando ti pos algo na tixola e de repente se empeza a quedar así douradiño, como se chama? Reacción de Maillard. De mallar a quen? De Maillard a ti. Reacción de mallar, por qué? Porque se queiman os azúcares. No, porque Maillard foi o que descubreu que era produto de que se queimaran os azúcares. Oh. Maillard era un científico. No, xa, Xuli. Non era un pegón. Xa. Pois deixamos a reacción de mallar de Lucía aquí cos seus repolos que van pola grella. Casi- pola casi me tixola. Cando meu. estén ben dourados van po forno. Imos con Xuli, imos con Xuli. No bailas. Sí, mira, se vai notar igual. Pero non podo facer movimentos bruscos. Bueno, mira, aquí teño 3 alloporros que da muli. con todo este pozal de manteiga, ves? Ah, que eso... Para. Todo esto é manteiga, Eso é todo manteiga. Por qué? Porque vamos fritir aquí o alloporro e despois vamos a utilizar esa manteiga para facer unha salsiña, a que nos quede aí. A pouca que nos quede aí. Estaban pedindo papas ao corazón. Veña, temos que ir ao forno. Aí. Vamos a baixar un pouco aquí para que non se nos queime, que por estar ali facendo tonto contigo casi se me queima aquí. Ostras, pero é moitísima manteiga. Claro, que tiñas aí 3 paquetes enteros de manteiga, 3 noces grandes. 250 gramos de manteiga para 3 alloporros. Mira se non hai manteiga, vale? Mira, temos o repolo Sí. enteiro, tal cual. Podemos ir quitar algunha folla, pero interésanos que nos protexa, vale, o interior. Vale. Entón vamos a botar só un poquinho de aceite Por riba. e vai ir ao forno. Vai quedar todo queimado por fora, pero por dentro vai quedar super tenro e cocidinho. Ah, o Vale. sea, por dentro vai quedar oscurísimo.
No, O sea, por fora, vai perdón. quedar oscurísimo. Mira, ahora isto vai ir ao forno, 1 hora e media a 190 graus. Importante, cando se para e mira a cámara dicindo algo, é porque é moi importante. Entón, Hora e media, 190 graus. hora e media, 190 graus. Imos ao Así forno que con Xulio vamos ao Mato. forno. Abro o forno. Veña. Ai, mira, xa temos un. Xa temos un aí. Xa temos un aí. Xa temos un aí que leva hora e media. Ves? Esto, se tiver os brazos cruzados... Aí está. ¡Tachán! Mira que bonito, E vamos meter este. Que queda aí? Veña, 1 hora e media. Mira, ves, está negro, pero negro, negro, negro. Pero por dentro vai... Está quente de verdad, Está quente de verdad, está. Claro, e por dentro vamos a Oh, mira. Vamos a ir quitando esto. Vamos a sacar desta fuente. Guau. Mira que tenro está. Mira, vamos a meter un coitelo para que se vexa. A ver, atención, mira como Así atravesa. apreta, Mira, Guau. está. Que quedinho de rico. todo. Pero Súper claro, rico. eso non lle botache nada, nada máis que aceite. Un poquinho de aceite e que se quede aí no forno. Guau. Vale. Ahora vamos a deixar aquí. Parece un cerebro. Parece un cerebro, ¿verdad? Queimado, queimado. Un cerebro... Un cerebro da despois movida dos 80. despois de sair, sí. Da movida dos 80. Vale, vamos a poner esto por aquí. Porque mira, que carbonízase completamente. Vou lavar as mãos. Quería ideas, Lucía, así que vamos chamala para que flipe con isto. Un aplauso para Lucía de Pontevedra. Vaya, Lucía. Arrímate por aquí. Lucía de Pontevedra, de Mourente, ¿no? De Mourente. Dondo Caldo. Pues sí, señor, sí, señor. Imos a dar, Dondo Caldo. Imos a dar. Sí, imos ir ali. Xunto Sí. máis ao Caldo. Usted ven aí. O día hoy. Barbie. Sí, claro. Sí. Eu vivo ali, como non vou aí. Eu que sei, ao mellor non vas. Non toda a xente de Arzúa vai á festa do queixo de Arzúa. Tamén é verdade, porque está cansado. Ai, o queixo non se cansa un, ninguna. Xulio, contalle, por que ela pedía ideas distintas Bueno, para o tú querías repolo? ideas para facer o repolo, ¿verdad? Sí. Pois mira, sí. Eu asei no enteiro. Mira, estaba así no enteiro. Este é o que quedou, Por fora, ves, queda completamente chamuscado. Así. Está queimado de todo. Entón, témolo 1 hora e media a 190 graus, vale? Se o repolo é moi grande, vamos pinchando porque este tenro, vale? Ten que estar tenro. Tens que tocar a to medio, non a to Sobre centro. todo, sobre todo no cañoto, Claro. vale? Entón, mira, vamos a retirar esta que tamén está un poquinho queimada. E agora o que se trata é de ir quitando con cuidado as folliñas. Vouche facer un 1000 follas, vale? É unha especie mira. de pastel que Claro, temos que nas facer. podes romper. Claro, bueno, podemos romper, non pasa home, nada. pero mellor que chai entero. de feito, o cañoto vamos a ir desbotando, E dalle ao cañoto. Claro. Isto como lle chamamos. Sí, o cañoto. O cañoto. Eu non te quero Na ofender. miña terra chamase Xa, cañoto. Claro, Xa, pero sí, é claro, que cañoto, xa. temos... Tamén se chamaba muller fea cañoto. Claro, A unha muller fea chamase cañoto. Claro. claro. E Mouren. Pero que non se te ocurre chamarme a min, E a un home guapo, cañotas. Estábamos pensando nel. Mourente, boa terra, mala xente. Ai, non o sei. E as nenas bonitas tamén están en Mourente. O sea, que temos de todo algo. O sea, tedes mala xente e nenas bonitas. En Mourente. Claro, temos algo E de todo. chamadeslle cañoto ás mulleres feas. Porque ali non hai feas. Aí sabes o que hai? Si non ves a muestra. Hai criterio. Mira, pues vamos sacando así con moito cuidado. Esto temos... Mira, aquí teño alloporro e manteiga. Que xa vamos a apagar porque xa temos o alloporro cortado finito, ves? Sí, sí. Que xa o temos Todo en puxado. manteiga, eso, Todo en manteiga. Todo en manteiga. E vamos a usar parte para montar o noso pastel que nos sirva un pouco de amalgama para facer, Sí. facer a forma e o resto vamos a facer unha salsiña con soya e un toquiño picante. Gusta picante? Sí. Perfecto, Quero con moito ademais. picante, entón. Moito. Bueno, moito, pero Bueno, gusta vamos, picante. vamos a dar un toque de picante. Xulio, quero recordar á xente da casa que vai ser un 1000 follas con touciño entrefebrado polo Vai medio, levar non? touciño polo medio, vai levar, mira, Ah, mira, folliñas de repolo, alloporro con Alloporro manteiga con manteiga. e touciño, folliñas de repolo, manteiga con Vale. alloporro e touciño, folliñas de repolo, todos, manteiga con alloporro e touciño. Si, non se acordan xa, que son Pues moitas son cousas. tres cousas, que está atento. Son moitas cousas. Veña, vamos ver de Lucía. Vente por aquí. Lucía xunto Lucía. A ver, Lu, contalle. Aquí estou. A ver. Mira, eu marquei o repolo. E despois metino no forno. Aí está. Entón, agora, na mesma tisola onde marcamos o repolo, estou salteando así, dourando un poquinho unha cebola e vamos facer unha salsiña. Le vamos a poñer un poquinho de mostaza, un poquinho de vermú tinto, un poquinho de nata Vermú, e caldo de verduras. Sí. Que van ule, E verdad? unhas anchoas. Ah, mira. E despois, por riba, estou aquí tostando ben tostadiño unhas abelás E un pouco de e un pan. pouco de pan, Moi que ben. vou machucar no morteiro e botarle por riba. Pero que van ule isto, Verdad? Verdad? Ule moi ben. Pois sí, pois sí.
moi original, a verdad. É moi sincero de facer, pero é diferente. Se nos parecía... Claro. Se nos parecía original o de Xuli de meter o repolo enteiro aí hasta que se queime no forno, isto tamén, Bueno, por dentro non se lle No, queima. por dentro non, por fora, digo. Por fora tamén se ten que llevar, senón como chega Se dentro. non chega dentro, exactamente. Por Lucía, terme que dicir cal das dúas receitas levarías ti pa caldo de Mourente, pa Pontevedra, pa onde ti que Como iras. levaría as dúas? Xa, muller, pero... Pois non sei. Que estás botando, vermú? O vermú. Vermú. O vermú queda lle ben. O vermú sempre ben. Sempre ben. Chámame máis atención esta. Esta chámeche máis a atención. Pimienta. Verde, sabor... A ver, despois veremos. Porque me parece máis rara, sabes? Sí. Menos Lucía quería conocida. ideas, Lucía vai con Lucía. Claro. É así. Vouche Somos pedir... tocallas, hai que... Exacto. Vouche pedir que vayas á zona de sufridor, despois chamámoste, vale? Veña, un aplauso para Lucía de Mourente en Pontevedra que está con nós con a Voltas Cobradas de Televisión de Galicia. Bueno, o repolo é case universal, cultívase con éxito en zonas templadas de todo o mundo e tamén se dá bastante ben nos trópicos. Aquí témolo dende sempre, en hortas e cociñas, pero tamén o hai na China, Exipto ou na América. Os romanos, por certo, pensaban que comer repolo antes de beber aliviaba a resaca, pero non vos recomendaremos probar por si acaso. Por certo, o famoso chucrut que fan en Alemanha ou en Suiza é repolo. A ensalada de col estadounidense tamén repolo. É o roleño de primavera dos restaurantes chineses. Leva ou non? Repolo? Pois sí. Sexa morado de folla lisa ou riza, sempre hai quen lle queira botar o dente. Aquí gustanos moitísimo en caldo ou cocido, pero hoxe toca animarse coas propostas de Xulia Lucía. Contádenos que tal vos foi en @voltascoprato, como a sempre. E ademais, en @voltascoprato xunto con Lucía, tedes un sorteo maravilloso. Tedes que mandar as vosas imágenes, as vosas fotografías de amor. Sí, pode ser un amor calcara. Por exemplo, cal é o teu amor, Lucía? O sol. O sol. Creo que... O sea, ti mandarías unha foto do sol. Sí, Vale. se o topo. Se o topas. Esta mañán, cando despertei, había sol. No, pódelo buscar en internet, o mellor atópalo en internet. É o único sol que estamos vendo. Bueno, pois enviádenos as vosas fotografías de amor. Hoxe é o último día, porque mañán saberemos quen é o gañador ou gañadora, Recordad. Por certo, de que é a salsa que fai Lucía? De anchoa. ¿De Así qué? resumindo. De que resumindo de? De anchoa. 664 483 419, chamade a Voltas co Prato, 50 euros en xogo. De que é a salsa que fai hoxe Lucía? De anchoa. De anchoa. Pois contame un pouco, porque resumindo un pouco non vimos nada. Mira, púxenlle a cebola que sofritimos primeiro. Vale. Despois engadinlle o vermú tinto. Cebola coa manteiga. Con manteiga. Sí. O vermú tinto. Un pouquiño de caldo de verduras. Un chisco de nata e agora teño aquí un par de xemas de ovo que diluín un pouquiño tamén na nata para que non se me callen na máis botalas, vale? Moi ben. E agora dalle voltas, se non calla, dalle voltas. Oh, que rica. Claro, ule moi ben e aínda non lle botaches as anchoas, que é o que máis sabor lle vai dar. Exacto. Imos esperar agora a que reduza un pouquiño, que sabes que xa estás pesando. Sí. Engadiremos as anchoas ao final, porque se as engadimos moi cedo, sabes que a anchoa, cando se quenta, dá moitísimo sal. Bueno, é que o que ten a anchoa é que ten un sabor moi potente, non? Efectivamente. Entón, claro. Vale, por vamos machucar iso, porque antes vin que estabas facendo o pan coas abelás, e a min isto é que me encanta, O pan con abelás, fuá. Vamos a darlle aí un machucadín. Sí. Non lle botas... Así dalle un toque crocante, sin selo, pero distinto. Non che fai falta algo para rachalo, estilo un poquinho de sal ou así, non? Pois mira, por el momento, Non? está agarrando no pan. É que Xulio Eva sempre di un pouco de sal para O romper sal ben. gordo para que non salte, Claro. sí. Esa é unha técnica xulística, sabes? Entonces, Pois entón hai que facerle caso, claro. Veña, vamos marchar co autor da técnica xulística. Vamos con Xulio Mato. Ahora, Xulio Mato, venga! Vente, que non me dá tempo. Vale, Mira, o milfollas de Xulio Mato. xa levo dúas capas. Espereite para que mires unha Explica de novo capa. Repolo, allo porro con manteiga e touciño. Repolo, allo porro con manteiga e touciño. Repolo, allo porro con manteiga e touciño. Exactamente, moi ben. E rematamos con repolo. Vale? Poden sentarse, como na iglesia. Poden sentarse, xa está. Moi Bueno, ben. mira, ahora botamos sin escurrir de todo porque necesitamos que leve algo de manteiga, A vale? primeira lectura, moi ben. Moi ben, verdad? Sí. Os adefesios. Os adefesios. Os corintios, non era tamén? Os corintios. Bueno, pois mira, e deixamos aquí un pouquiño de manteiga
Ves? Aí, manteiga e allo porro. Va a facer a nosa salsiña. Wow. Entón, axudámonos así a estirar ben. Claro, eu pensei... Repolo, allo porro con manteiga. E agora que tocaría? Touciño. Pero eu pensei que Xulio, cando dixeron repolo, que iba a facer unha receita, pois, boa, saudable. Pero claro, despois pensei, é Xulio Mato, que vai facer? Vamos a ver. Botoulle touciño, 250 gramos de manteiga, aí vai a salud toda. No, mira, isto non é para todos os días. Ah, no, claro, no, Vale. non me dará conta. Non é para todos os días. Non me dará conta. Vale, mira, vamos a cerrar. Vamos a poñer a última capa de repolo. Terribilis, Terriblis, Terriblis repolus. O sea, no, a ver, rico vai estar. Hombre, vai estar porque moi é rico. imposible. Mira, Non ahora este isto que bo. facemos é, temos que tapalo, vámoslo tapar, e non me vai dar tempo, xa, me acaban de dar o tempo e non me dá tempo. Mira, aquí metemos un peso en a nevera dun día para outro. En a nevera sacamos esto, vale? Cun peso na nevera sacamos eso. Exacto. No, claro. Dun E día ahora- pa... Vale, está. ala, veña, un aplauso para Xulio, veña, ala. Claro, e agora temos Xa que buscar está. onde temos aquí o papel, ves? Xa está. Temos que quitar o papel. E agora isto ten que ir ao forno por lo menos 8 minutos, que nos quedan 4. Vale ter complicado, Vamos a ter complicado. Vamos cortar así do medio só, vale? Para que me dé un poquinho de tempo. Quitamos este sobrante de manteiga. Ves o presionar, a manteiga busca o seu espacio E marcha por aí. e marcha por aí. Eso todo é manteiga, Vale. claro. Claro, isto é manteiga, repolo, E allo porro e e touciño. touciño. Mira, entón cortamos e mira como se ve o corte. Ah, Ves, mira se ven que chulo, a todas ver as se capas. podemos... Mira, aí o tedes, Ves, se vamos cortar Aí o tedes. finiño. Mira, isto ahora vamos poñer no forno a gratiñar. Si teño que poñer rápido porque Sí, vas tarde, vou tarde, vou. Pero bueno, vamos a facer a salsa rapidamente para que colla calor e nos axude ver. a... Vale, ver. vamos, mira, vamos poñer eses 4. É moi curioso de ver, eso sí. Moi curioso de ver, é super rico, super rico de comer. Rico non sei porque non o probei. Entón, Pois xa verás, valo probar ahora. pa que o pos nunha bandexa despois pasas Pois porque non me acordaba que tiña unha pequena debaixo, cañotas, que cos nervios... Veña, ao forno. Veña, va. Veña, a quecer, vamos Non a facer a podes salsa. facer que salgan de aí como antes o repolo, non? No. Non pode salir feito. Teño as trampas xustas, esta non... Déixeme marchar con Lucía que hai que repartir cartas. Veña. Vamos, ala. A ver, Lucía, vamos viaxar, a ver onde. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Hola, Ernestina. sí, De onde? de Boiro. De Boiro, que boa terra, Boiro, Sí, moi boa terra. É moita festa. Sí, sí. É moita Tamén. festa. É moitas festas, en Boiro, moitas festas. Ai, como estás, Ernestina, como estás? Ben, ben. Ben, todo ben? Moita chuvia ou non? Sí, chove, chove. Van, é normal, é normal. De poucas palabras, pero gústame. Veña, por 50 euriños, Ernestina, de que é a salsa que fai hoxe Lucía? Banchoas. Moi ben, un aplauso para Ernestina que leva por 50 euros a voltas co prato. Xa che digo eu, Ernestina, que é da anchoa porque cheira aquí a anchoa. Ule anchoa, Ula aquí a anchoa que bota para atrás. Un bico grande, moitas felicidades polos 50 euros. Bueno, gracias a vos. Hasta loguiño, chao, chao. chao, Boa xente chao. de Boiro, boa xente de boa Boiro. xente. A ti gusta a anchoa? Encántame. Ves, a mí tamén. Pero a anchoa boa. E lo, esta que te fixo mal ou que? No, a mí, a ver, cheira má conserva da cutre. Que queres que Hombre, che diga? Non se poden Escoita, dicir marcas, gastaron- pero que Dicen sepas, cutre. que sepas que o sea, Gastaron era todo dunha no marca repolo. moi coñecida. Gastaron todo no repolo, a xefa, verdad? Era dunha famosa conserveira, non era de calquera cousa. Outras veces non é, pero... Pero era de Santoña ou onde era? No, Ou de Bermeo? Santolla. no. Ou de Bermeo, non? No. Ah, pois está boa, Xa está, isto xa o temos, Xa está boa, xa está. Vale. Pois moi ben. A ver, vai estar rico, Eso está claro. Bueno, Se- pues esto anchoa, ule, Eh. esto ule, cañotas. Está calado, Xulio. Hai que ir ao forno. É tu repolo, iba a dicir eu. Veña, va. Outro repolo queimado. Que non! Vamos alá. Este é de verdade, este fixos aquí. Ou non, non. Sí, sí, fixos aquí. Sí? Sí? Seguro? Non viches que... Sí, pero bueno, podía ser trampa tamén. Mima. Mirar folliñas aí. Sí, Mira, aparte eso para que se vexa de ben. aquí Aí está. a aquí. Mira. De aquí a aquí. Con eso fais un bo centro de mesa. Isto xa o temos, Xa estou, xa estou, Bueno, pois veña en prata, o sea... Xulio, falta de tempo, ti sobreche. Non? Vamos a ver.
Deixamos a Lucía, imos con Xulia, despois con Lucía, ala. A ver que di Xulio Mato. Bueno, vamos a ver. ¿Cómo? Isto vai ben, vai ben. Vamos. Vai ben, vamos. Mira, Ya se achega o verán, señoras e señores, e abrimos o período de contratacións de 12 repolos. 12 campanadas. Xa saben vostedes, aí estamos, buscando as badaladas 2026-2027. A Voltas co Prato postúlase como representante de toda Galicia para estar na Praza do Obradoiro facendo 12 repolos queimados De para nós todos. pa vos. De nós pa vos, sí. 12 repolos Bueno, mira, queimados. despois nos poñemos con eso, que eu teño Non tes tempo, limitado. verdad, sí. Mira, toda a manteiga que sobrou, Sí. botámoslle un chupete de salsa de soya. Vale. E agora, como Lucía é dormeu, se lle gusta picante, vamos a botar Bótalle, cárgalle o tabasco, cárgalle. No, moito, Cárgalle. un poquinho Todo o tabasco. público. ¡Ah! Lucía, aí. Mira, xa o temos aí. Isto que vamos a facer agora é cubrir o noso... Si Mira sale. que salsa máis rápida. Si sale. Sale. Sí. Vamos, xóome contigo Que? as 12 badaladas. Vale, perfecto. Vou con Lucía, veña, vamos con público da Voltas co Prato. Vala? A ver. Patatas novas, repolo de tantos, e máis cebolas, arroz con chícharos, patatas novas. A ver, Lucía, pediche picante e cargoulle ao tabasco, Perdón, non se poden decir marcas. O picante. O picante. Cargoulle, Bueno, vamos a ver despois. Tes o estómago preparado? Sí, Vale. a toda mecha. Tes de ferro o estómago. Está coberto, tío, coberto con unha... Con protector. Con un protector. Tomaste un protector antes de ir ao programa. No, yo teño protector. Xa te has posto, vale. Ben de serie. Exactamente, Ben de serie. xusto. Cando encargache o estómago, xa encargaches Sí, xa encarguei o así. premium. Sí. Exacto. Mira, Xulio xa sacou do forno 1000 follas, eu creo que podemos ir ver. Pois vamos. Sí. Veña, dámoslle un aplauso, que está con nós na Voltas co Prato, ben de Mourense. Ponte de Eule, tan ben, que se me desmonta. que se che desmonta. Claro, porque é moi delicado, joa. Sí. Vámonos a Hola, poner así. amiga. O 1000 follas. Mira que boa pinta ten, churruscadiña, está quentiña ademais. Sí. Mira, Moi ben, moi mira, ben. verdad. Mira, ahora vamos coller unha culler. Fixo como un treneciño aí. E vamos, sí, para que me ocupara, porque con nervios non me acordo coller un plato. Vale. Entón, Hoxe lévalas todas, sí, mira, botamos un poquinho así por riba, porque non sei se non te fijaste, en todo o proceso non lle botamos sal. Porque leva a soia. Temos a soya, entón xa vamos a aproveitar para salgar. Pero dixo Lucía que non levaba abondo picante. No, Que malo é, que non dixe que... Dixo ela aí. Vale. Dixo ela aí. Dille que non sea- Pouco lle cargou ao picante. Dille que non malmeta. Qué malo eres. Sí. Iba a decir, en Arzúa son así, pero non, este solo. Escoita. Porque non coñeces ao resto. Claro. Atención á pregunta de concurso. Segunda pregunta ao día de hoxe por 50 euros. Ademais do repolo, que outra verdura utiliza Xulio Mato? Allo porro. Dillo aí á cámara. Non... Allo porro. Ahora di 664 664 48 48 34 34 19. 19. Chamade. Cale o voso amor? No. Chamade para os 50 euros. Vamos con Lucía, damos un aplauso a don Xulio Mato, venga. Vamos. Lucía, tira mal. De verdad, bueno. Esto ule tamén, Non Ai, chula que anchoa, Lucía. Ule así anchoa, Un verdad? pouquiño, sí. Ule anchoa. Gusta anchoa, Lucía? Nin che preguntei. Non lle gusta anchoa? Non te preocupes. Acabouse. Xulio, xa ganás. Porque igual, te sí, Xa oía. ganás. Moi ben, estuvo ben. A sinceridade así. Si no, tens que ser sincero. Sí, ahora se gaña igual que... Imagínate que gana igual. E se gaña Lucía agora, sería como victoria doble, sabes? Doble. Moral e ademais real, as dúas. Creo que As xa dúas. teño claro, e non aprobei. E non é por ver. Non aprobei, pero teño claro. Creo que eu teño claro e non aprobei. Bueno, de momento vamos a dar tamén un aplauso, por si no, acaso, un aplauso preventivo para Lucía Bacho. Ven por aquí, Lucía, vamos probar. Vai para ali, para o cabeceiro da mesa, por aí, aí diante. Recordamos a xente da casa que ten que chamar para os 50 euros en xogo. Xulio Mato utiliza unha verdura ademais do repolo. Cal é Xulio Mato? Allo porro. Di aí outra vez, veña. Allo porro. 664 664 48 34 34 19. 19. Chamadeo. Chamade polos 50 euros. Na televisión. Na televisión, De dos Galicia. repolos. Aí está.
Lucía, cando queiras, Probo. podes probar, sí. Atención, por favor, a ver se podemos dar un plano da cara de Lucía cando probe o da anchoa. Manuel, sí. No, Ruín. non de Lucía a cociñeira, de Lucía Por eso eres a Manuel. convidada. Que ven a probar, ¿verdad? Claro, para ver a cara. No, esto Vamos, está rico. vamos a Caldas de Reis. Enriqueta, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Muy ben. En Mirando-vos. Ai, mima, como vai o río en Caldas, ó? Bueno, vai completiño, Home, sí. pero baixou bastante, desde onde baixou moito. Bueno, é que esta semana pasada tivo que estar ata arriba, eh? A tope, a tope. A top. Pero, espera un segundo. Lucía, que pasa? Non queres probar a salsa? É que escapaches do plato. Sempre tiñas aquí un plato. Ai, cariño. E agora que fajo? No, eu pensei que escaparas da salsa. No. Vale. Bueno, Enriqueta, veña, por 50 euros, ademais do repolo, que outra verdura utiliza Xulio Mato? Allo porro. Moi ben, un aplauso. Un aplauso, porque leva... 50 brazos. Moi ben. Gracias. Enriqueta, cal é o teu amor? Moitas gracias. O meu amor, a miña familia completa. Oh, a súa familia, moi ben. Pois A Enriqueta, repartir os 50 euros, con Enriqueta. eles. Con eles. Un bico grande, gracias por chamar. Gracias. Hasta loguiño. Chao. Chao. Bueno, pois, agora sí que chegou o momento de Lucía de Pontevedra, de Mourente. Lucía, creo que o teño claro, pero por si acaso, quen gaña o a voltas co prato de hoxe? Xulio Mato! Gustouche, sí. Ahí está. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Vemos mañán con máis recetas no Voltas co Prato Televisión de Galicia. Ata da noite a penalti na Radio Galega. Chao. ¡Mua! Yo de una noche pide aquel conto e por el che fai un xuramento